Parabéns a todas as que hoxe recollestes un título, pero tamén a todas as que estades empuxando por apostar por esa formación, por apostar por ese novo camiño, por apostar por ese futuro. Hoxe algunhas recolleron un diploma, outras recolleron máis de un, e todos eses diplomas o que veñen a acreditar é que rematastes con éxito un curso ou un os cursos que suporán, eu creo que xa supoñen unha maior diversificación da vosa actividade profesional e que vos permitirá dispor de novos campos onde amosar o vosso vos facer.